con un día máis de festa, 22 adegas a nosa disposición, actividades para todos os públicos, música en directo, pero sobre todo quería estar por brindar polos 80 anos da nosa denominación de orixe. Moitas felicidades e un forte aplauso para eles, porque 80 anos é así de fácil, pero hai moito traballo e moitas xeracións detrás de todo iso. Por supuesto, moitas gracias a todos vos por vir a este acto inaugural, un día tan caluroso, non sei se vai quedar godello para todos, deberíamos ir pedindo máis. Vexo tantas caras coñecidas que eu non sei se abrir un viño ou abrir o pregón, pero bueno, vamos facer as cousas ben e despois brindamos todos. Teño que dicirvos que este pregón non o fixo a IA, fixo no eu, costoume moito, porque a medida que eu ia escribindo parecía que estaba facendo apoloxía ao alcoholismo. Así que pidovos a todos moito sentido do humor, que deso creo que non vos falta, e consumo responsable. E deso non as teño todas comigo. Así que nada, xa sabemos todos como esta festa, la que te va dar esta, e vou a comezar. Ser pregoeiro desta festa faime moita ilusión, non só por ser veciño, senón polo orgulloso que me sinto de levar sempre na boca, vaya onde vaya, a palabra Valdeorras. E porque tamén me gusta o viño, non o imos negar. Din que todo o bo comeza por V, vacacións, viaxes, os venres, como a hoxe, o viño, e por suposto, Valdeorras, valdeorreses e valdeorresas. Ai, síntome como político, sabes, como que me van votar ou algo. Mira, bueno, vou falar de moitos estudos de viño, entre outras cousas. Hai un estudo que di que os mellores días da semana para beber viño son os que levan S. Contade, luns, martes, mércores, xoves, venres, sábado e os domingos, non? Ou Sunday, madre mía, eu dicía, quero rever, non fai falta. Ou Sunday, en inglés, por qué? Porque a nosa denominación de orixe é internacional. Xa se regodellan ata en Nova York co godello. O problema é que ali dixéronme, isto é verdade, que lle botan un xeo na copa o viño. Chámanlle white wine on the rocks, manda carallo, para foder un godello así que eu diría que foder un albariño, bueno, non, así que se enfaden con nos. Os das Rías Baixas. Bueno, en fin, o importante é que teñan claro que a godello é de Valdeorras. E non lle pedimos tanto porque xa sabemos todos que o viño aumenta as probabilidades de comunicarte noutros idiomas. Ou a ver que non fala mellor cunha copa, non? Eu, polo menos, se bebo dos viños, canto vos en arameo, que vos lo diga Rever, da Cova da Xabreira, que está aí. Bueno, non imos poñer toda o protagonismo na godello, tamén hai unha gran variedade de uvas na zona, aínda que creo que hoxe só temos dous tipos de viño. O que xa bebemos e o que imos beber, senón que vos lo digan algúns que xa estades aí catando. Outro estudo indica que o viño tinto podería ser a clave de ter unha vida máis longa, e senón que yo digan o meu abuelo Domingo, de Soulecín, todos moi lonxevos por esa zona, por algo será. Bueno, pois voulle facer unha homenaxe ao meu abuelo, porque me trae moitas lembranzas co tema do viño, entre outras cousas. El tiña moita retranca, contaba moitas historias. Unha delas é que cando eu era pequeno, dixo yo médico que só podía beber un vaso de viño nas comidas. El bebía o seu propio viño nun vaso moi pequeno, e cando lle dixo iso ao médico, sabedes que fixo el nada máis ir da consulta, entrou nun todo a 100 desos que había nesa época, e dixo que quería que lle vendesen o vaso de viño, o vaso máis grande que tivesen na tienda. Entonces, claro, xa vos imaginades a escena cando eu chego a casa do meu abuelo, estaba bebendo nunha xerra de litro, sí, unha xerra de litro desas de tipo litrona. E claro, digo, abuelo, non será moito. E dime el, Kristen, porque non me chamaba Cristian, chamábame Kristen, debía de costar. Eu fago o que me dixo o médico. Eu bebo só un vaso de viño nas comidas, era un fenómeno. Pero bueno, non só bebía el, na miña casa o viño é tradición,
e xa dende que naces. Que non vos extrañe que o meu chupete, cando era bebé, de cando en vez estaba mollado en viño. E xa sabedes de quen foi a idea, non? Que si, o meu abuelo Domingo. Cousiñas que, como vedes, fan que leve a denominación de orixe no sangue. Pero bueno, como moitos de todas vos. E teño unha amiga que está por aquí, que se chama Cris, que ela di que se nos cortan as venas, saenos mencía. No. Bueno, din que a beleza dun lugar radica na xente que o habita, como a xente de Valdeorras. De nós podería dicirse que somos de boa cepa. E senón que yo digan as nosas viñas, que a pesar dos incendios e dos danos causados polo lume, como ben dicíades, tamén hai que recoñecer que grazas a elas moitas aldeas víronse protexidas, como a miña, como a aldea de Soulecín, e tamén grazas a moitos voluntarios e voluntarias, e todo hai que dicilo. Moitas gracias. Pero non quero poñerme serio, porque para iso xa están os políticos, e de incendios podedes aplaudir isto, hai moito máis que facer e moito menos que dicir. Que xa estamos un pouco cansos. En calquera caso, aquí as viñas non son só paisaxe, tamén son memoria, son cultura, son vida, como dicíamos antes, pero sobre todo son traballo, e senón que yo digan o meu abuelo, que vou falar moito del, que sempre me dicía: mira, Cristian, seguimos a invitar os amigos de fora a vir a Valdeorras, case mellor que veñan en setembro, porque así levos a vendima. Pero igual que facían con nós de pequenos, e non xa me diredes os da miña xeración, se non había explotación infantil daquela, menos mal que estamos noutros tempos. Por certo, hai outro estudo moi interesante que se intentou facer aquí no Consello Regulador, e a pregunta de investigación foi: que pasaría se deixásemos de beber viño durante 30 días? A conclusión foi: nunca o saberemos. Outro estudo da vida di que para saber se estás coa persoa correcta é facerlle caso a ese dito que di: quédate con quen, sabendo como te poñes, segue botándoche viño na copa. E falando de persoas especiais, un día preguntáronme: tú sabes como se bebe a garnacha tintoreira de Valdeorras? Eu non. Sen roupa, porque mancha. Así que xa saberes, fai tanto calor que non nos vai ir mal. Din que nos move o amor, que nos empuxa o licor café, pero que sempre nos salva o viño. Tamén din que vino e queso saben a beso, pero que saibades que se non hai beso, pois dobre de viño, que carallo. E seguro que vos pasou algunha vez de non ter con quen brindar, pois non pasa nada, colledes nunha man unha de branco, na outra de tinto, e chin, e aquí el que non apoia, e el que non recorre, e el que non roza, e el que non goza, e por la Virgen de Guadalupe, e non digo máis. Ao final, non bebemos só polas notas de cata, por visitar unha cova, polas rutas do viño, ou polas maridaxes e show cookings que sempre nos ofrece esta feira, actividades maravillosas, por certo. Bebemos viño porque somos unhas borrachas taberneras. Non, broma. Bebemos viño porque é unha excusa perfecta para xuntarnos e falar. Porque todos temos un viño pendente con alguén. E se non, pois temos un problema. Non, é que é verdade, a min cando alguén di eu non bebo viño, pois temos un problema porque eu non sei como comezar a conversa. Eu sempre digo, o viño non emborracha, o viño ponte máxico. Tan máxico que hai conversas que nunca empezarían, igual que seguramente tamén hai persoas que non existirían. É certo que o viño non é unha cultura obligatoria, non fai falta entendelo todo, só hai que estar presente e bebelo. E por iso, os momentos con viño son unha forma de estar no mundo un pouco máis a modo, creo, pero tamén de entender que cando abrimos unha botella, detrás de todo iso, hai unha historia. Por iso, por moitas máis razóns que soamente saberedes vos, non hai viño que por ben non veña. E como dicía un colega meu, para todos os que queiran deixar o viño, pois que deixen as botellas na miña casa. E vostos a deixar, xa sabedes, non deixedes para mañá o viño que poidades beber hoxe. Amigos e amigas, desfrutade moito, brindade, vivide a feira modiño e sen mancarse, facede desta festa
un espazo libre de violencias e lembrade que mentres haxe unha botella aberta e boa compañía Valdeorras sempre estará na casa. Pasadio moi ben, moitísimas grazas e foi un placer, como sempre. Bueno, eu estou un pouco preocupado por este do tempo. Ainda que non lle guste a xente, teño que dicilo, pero que é verdade, hai que beber un pouquiño de auga entre viño e viño.